Bueno, vou facer a primeira. Eu non son de aquí, son de Ourense e levo aquí 5 anos estudando e teño a concepción que a sociedade aquí é bastante distinta da ourensá no sentido de como cidade. Considero unha cidade moi distinta aquela con esta. Penso que isto moito máis cosmopolita, moito máis cada un vai ao seu rollo, cidade grande, etcétera. En Ourense, ao mellor, cada persona é máis fácil que se implique no desenvolvemento da cidade e sexa moito máis doado a aparición de distintas asociacións. Vedes vos eso tamén de que é moi complexo que alguén da cidade de Vigo, sobre todo o centro, ao mellor nas aforas pode ser máis doado, pero sobre todo no centro, que as persoas é moi complexo, que é moi complicado que se incorporen e que sean moi activas dentro dunha asociación, etc. En parte te contestaches tú nunha parte, non? Sin querelo, pero sí que hai unha parte de resposta na pregunta, porque primeiro comezaches falando da mocidade contrapondo sin querelo, non? A mocidade, digamos, do eixo interior co eixo da costa, ou contrapuxemos a realidade dunha cidade mediana, como Ourense, a dunha cidade do tamaño da cidade de Vigo e finalmente acabamos falando da diferenza entre a mocidade do centro e dos que non son o centro, non? E poderíamos seguir, non? Segmentando to infinito. É certo que en Vigo se dan algúns usos sociolingüísticos diferentes dos de outras zonas do país, non? É evidente, non? E é evidente que iso ten que responder a algo que non é un feito natural. Digo, non é resultado de que aquí o vento pegue de outro xeito, senón que en todo caso será resultado pois, dunha serie de condicións sociais, de condicións políticas, de condicións de carácter histórico, etc. Non? Pero eu creo que tamén é importante que valoricemos o que temos, non? Porque é certo que nesta cidade na que o noso idioma atravesa algunhas dificultades, temos unha serie de movimentos sociais tremendamente fortes e organizados, non? Na defensa do idioma, por exemplo, non? É dicir, e temos un importante tecido cultural e temos un movimento veciñal que aglutina a centos de persoas, digamos, como activistas, pero que organiza a milleiros de familias viguesas. E logo, co tema da mocidade, tamén polo que me toca por seguir formando parte, ainda que xa no último tramo dese segmento de idade, o que sí que é certo é que eu creo que tampouco hai que tragar, non? Esa imaxe que se nos proxecta sobre nós mesmos. Como que somos unha mocidade que tendemos á desmobilización, que non nos organizamos, que non estamos comprometidos? Que esta é a mocidade que fixo pois, que non hai tanto tempo as rúas de Vigo estivesen colapsadas con milleiros de estudantes universitarios e de ensino medio en oposición àquela lei de ordenación universitaria, àquela lei de calidade, pero tamén a LOCSE de finais dos 80, é a mesma mocidade que protagonizou as marés humanas que atravesaron Vigo cando nunca máis, é a mesma mocidade que protagonizou a oposición á guerra de Irak no 2004 e é a mesma mocidade que participa, eso sí, de diferentes estruturas ou de estruturas que non son exactamente as tradicionais, pero onde logo hai unha importante... Mira, vimos agora dunha folga xeral do pasado 27 de xaneiro. A media de idade deses casi 50.000 viguesas e vigueses que nos manifestamos nas ruas da cidade non era tan elevada e había unha porcentaxe importantísima de xente nova. Digo, a ver se neso de que a xente moza non participa tamén hai algo de construcción mítica, non? Porque en todo caso o movimento se demostra andando e o que sí que é evidente é que no noso caso particular, dende logo, no marco do conxunto de Galiza, a mocidade desta cidade e a mocidade do conxunto da Bisbarra de Vigo ten dado exemplos, algúns os enumerei aquí, ten dado exemplos da súa capacidade mobilizadora, do seu compromiso, da súa implicación activa, etc. Ou a mocidade que se organiza para desenvolver actividades deportivas non se organiza. Ou a mocidade que se organiza para determinadas prácticas, estou pensando en dos colectivos de skaters, ata os colectivos, ata outro tipo de prácticas, non está organizada. Home, non teñen organizacións, ao mellor un formato estruturado, xerarquizado, homologable a outro tipo de tal, pero porque tampouco teñen esas necesidades, non? É dicir, eu creo que tamén nese sentido tamén tedes que aprender a valorizar que o mellor esa realidade de xente pasiva, de
de que a mocidade pues, solo nos dedicamos al botellón e tal, pois non se axusta, polo menos non se axusta ao retrato completo, porque non, dende logo, na miña opinión, non é así. E dende logo en Vigo non hai, non é unha cuestión da mocidade de Vigo, en todo caso, a mocidade é parte do conxunto da sociedade, somos un conxunto pouco homoxéneo, moi diverso, e, por lo tanto, tamén nos vemos afectadas e afectados pues, polo contexto xeral. A xente, efectivamente, na mocidade se reproducen uns determinados usos lingüísticos, entre outras cousas, porque é un uso lingüístico preponderante na comunicación pública. Ou cantas películas en galego se proxectan nos cinemas de Vigo? Cantas obras de teatro se representan en galego nesta cidade? Bueno, canta música en galego sona en directo en Vigo? Bueno, pues, obviamente, eso terá máis saber, digo que servirá mellor de explicación que non o feito de que, inda asumindo que hai unha realidade distinta en Vigo que de Ourense, e de Ourense entre Lugo e Ourense, etc., ou entre a xente do centro e os que somos do cinturón urbano final, do ámbito industrial, bueno, ten máis saber ese contexto que non o feito de que parece que somos peores, non? E eu, dende logo, sí que poría en valor o que facemos. Nos pagan igual, por responder ou non. Xa que non sucedes vir ata aquí. Sí. Está. Quería preguntarvos unha cousa a vos dous. Cal é a situación do galego, un pouco así, o ámbito sociolingüístico o sea, no entorno de Vigo que non é estrictamente urbano? Refires, por exemplo, como, a ver, cidadá, non? Ainda hai moito que facer, hai que exixir que nos atendan en galego, por exemplo, se nos referimos ao comercio, casi todo en español, a grande maioría. Logo, pois, eu que sei, os bancos, temos que tirar por aí, non intentar que nos atendan no noso idioma, non? Eso quizás sexa o máis importante, non? Non, o sea, referíame máis ben, o sea, na situación de, ou, por exemplo, a xente nova, pois, que idiomas fala, ou máis ou menos en que proporción, máis que no sentido do uso do galego, pois, nas distintas institucións, organizacións ou empresas. A ver, nas empresas, eu vou falar por mí mesma, dentro do meu... Eu estive traballando en empresas e realmente tiñas que falar en castelán. No textil, naquele momento. Este tema, pois agora mesmo, pois eu creo que ainda está bastante... Non sei se cambiaría en algo, porque eu agora mesmo estou noutra profesión, non? Pero naquele momento, pois era realmente, incluso houve unha compañeira que por falar en galego, pois a botaron. O sea, que isto foi no 2000, posiblemente, no 99-2000. Agora, pois, bueno, estou no sanitario, pero, bueno, no sanitario, pois, depende tamén se estás no privado. Se estás no privado tamén tes moitísimos problemas para poder vivir, o sea, traballar en galego, non? Co teu idioma. Topaste con xente que non cho permite, realmente, incluso os familiares mesmos, non? Dos enfermos, non? Que che boten en cara un pouco de que por que lle falas en galego, ou que che exixen que tes que falar en castelán. Eso no privado, sobre todo. No público xe é diferente. Non sei, quizáis... Eu penso que o peor é iso, non? O traballo, o sea, as empresas, realmente casi todas as empresas no privado é onde está peor, realmente. E entón había que intentar loitar por aí, non? E agora vas a un banco e fanche todos os papeleos en castelán. Tens que estarlle pedindo, mira, por favor, faime un galego. E ainda así a veces te topas con xente que che contesta mal. Incluso a veces xa non pides porque dices, a ver como me vai a contestar esta, non? O sea que é difícil. Estamos nunha situación bastante complicada nese sentido. Non sei se contestei realmente a túa... Non, logo,
Eu creo que preguntabas máis pola situación a nivel porcentual, non? Claro, cal era o mapa lingüístico da cidade, en segmentos de idade, en territorios, as etc. edades tamén. A certo que nos pillas un pouco nas patacas porque non traemos os datos, non? Pero así, grosso modo, e un pouco A xente maior, de memoria, non? posiblemente que o que fale máis en En primeiro galego. lugar, en Vigo se dá, é certo que hai unha realidade máis acentuada, igual que no caso pues, das grandes urbes, e tamén no eixo da costa, que será unha realidade pues, un pouco máis acentuada no sentido de perda de falantes, non? Lixeiramente máis acentuada, tamén é un fenómeno cunha dimensión social importante, pois pola dimensión poboacional desas zonas, non? Pero en Vigo, o galego non é unha lingua nin desaparecida, nin ausente, nin esmorecida, como tampouco é en Galiza. En Galiza seguimos a ser maioría, quienes nos expresamos en lingua galega, digo, porque tamén hai veces que con isto de denunciar a situación do idioma e os problemas que efectivamente ten, tamén ao mellor podemos dar lugar a impresións equivocadas ou a que tiremos conclusións equivocadas de que parece ser que o galego xa é lingua de museo, ¿no? como nalgúna curtametraxe se presentaba. Non estamos nesa situación. En Vigo tamén, maioritariamente, se sigue falando galego. Non? O problema non é tanto a dinámica xeral, sino o problema ven fundamentalmente pensando na xente nova, pero non porque sexamos especialmente problemáticos por idade, sino porque van ser os futuros utentes, os futuros falantes dun ou doutro idioma. E aí, efectivamente, hai algunha dificultade de que a porcentaxe de viguesas e vigueses menores de 30 anos que utilizan preferentemente, xa non digo en exclusiva, a lingua galega é moito menor que noutras partes do país, pero tamén é moito menor que a porcentaxe que se dá pois, en xente de mediana idade ou en xente maior. Eso é preocupante, porque eso nos debuxa un mapa lingüístico onde o previsible, pero en todo caso é unha previsión que é correxible, digo, porque non estamos frente a un mal endémico, estamos frente a algo sobre o que se pode actuar, sobre o que se pode correxir, sobre algo que podemos mudar, polo tanto. Non? Pero sí que fai entender que se esa dinámica de perda de falantes nos novos falantes non se corrixe, pois iremos avanzando cara a unha situación de perda paulatina de falantes en galego. Non? E logo é evidente tamén que hai disparidade no que é o casco urbano consolidado de Vigo e o cinturón periurbano ou esas zonas, digamos, máis ruralizadas, digo, porque o de rural, hai rural en medio da travesía de Vigo, hai rural en medio de Balaídos, hai casi 4.000 metros cuadrados de zona absolutamente rural, que se chama Carballo ou a Espedrigada, dizer eso de que Matamá é máis rural que outros barrios, pois non é tan así, non? Pero sí que ese cinturón máis afastado do que o centro da cidade, sí que conserva en todos os niveis unha mellor posición do galego no uso. E temos máis problemas, obviamente, no que é o centro. No? Pero, eu insisto, terá a ver co espacio público, porque eu creo que hai que diferenciar, hai que discernir entre o que é a presenza do galego dende un punto de vista de comunicación pública, do que falaba antes, no? De cantas pelis, canta música, canta tal, canta cartelería, canta xente nos atende no noso idioma en calquer comercio, canta xente nos fala espontaneamente no noso idioma, etc. E eso, obviamente, produce un determinado uso e produce tamén, pois eso, que se teña unha certa conciencia de que o normal pois é o contrario do que debera ser, non? Porque digo, o que sí que ninguén discute, inclusive pois segmentos que son máis reacios a isto da defensa da lingua ou que ven cousas extrañas detrás de quenes defendemos esta cuestión, ninguén discute que o normal en Galiza será que falemos maioritariamente de xeito hexemónico galego. É dicir, que non hai ningún territorio bilingüe, en todo caso hai territorios onde hai cidadás, individuos con competencias multilingües e poderemos falar, digo, porque tamén temos unha crecente competencia en inglés, ¿no? Sobre todo por aquilo de los subtítulos, temos unha crecente competencia lingüística noutros idiomas e non eso non ten a ver co uso social, estamos falando en todo caso do tema do uso social, pero tamén é desmontar ese mito de que parece que en Vigo só se fala español. Non, en Vigo tamén se fala galego, non? O problema é que ocupa un espacio infinitamente menor no ámbito público do que en realidade representa en uso. E por eso temos a sensación de que aquí ninguén fala en galego, non? Home, algo mellorou realmente, non? Se botamos a vista atrás, eu son monolingüe, son do medio rural, e eu sempre falei en galego. O que pasa é que cando me vin para Vigo, pois vinme un pouco obrigada, non, a tamén utilizar o español.
ata que, bueno, nun momento dado chegou, bueno, decidín coller e ter a liberdade eu mesma de decidir en que idioma falaba, e dende ese momento pois decidín falar en galego con todo o mundo, non? Sí, realmente ves que hai máis xente que fala en galego, sí, pero aínda hai moito que camiñar, non? Aínda necesitamos moita máis loita, non? Sobre todo, pois, agora co goberno, non? Que temos, que nos está poñendo tantos atrancos, non? Para o tema do idioma. Pero, bueno, supoño que imos mellorando un pouquiño, non? Bueno, unha última pregunta. O sea, falabas de que, bueno, hai unha tendencia máis ou menos xeral de perder falantes, dos cal debe ser un pouco a responsabilidade das organizacións públicas, de nós como cidadáns e como mocidade, e de concellos e asociacións e movimentos sociais, en conseguir por frear esa perda de falantes e intentar, pois, que en vez de ir a menos, pois que vaya un pouco a máis. E sería esa a última pregunta. Bueno, antes de nada, eu sempre digo que hai que fuxir do discurso da culpabilización. Digo, porque eu que fun español falante, fundamentalmente. Digo, porque eso dos usos monolingües en español é certo que non se dan así tal cual, ¿no? Porque sí que me expresaba regularmente en español en prácticamente todos os ámbitos da miña vida, pero, por exemplo, escribía en galego, ¿no? Que é unha dinámica que, ademais, curiosamente, se sigue a dar, pois, nalgúns segmentos, ¿no? É dicir, sigue a suceder iso, ¿no? No ámbito máis personal sí que se emprega a lingua propia e nos ámbitos de comunicación pública se tende a utilizar a lingua que se entende por convención social que é a que convén utilizar, ¿no? Digo que hai que refugar da culpabilidade porque en todo caso a situación lingüística do galego ou a situación que atravesa a nosa lingua non é responsabilidade de quen non a fala. Por aquelo de que a única decisión libre que podedes tomar que les inda hoxe non falades en lingua galega ou non tedes a lingua galega como a vosa lingua vehicular, como a lingua na que expresades todo aquilo que ten a ver coa vosa vida, a única decisión libre que podedes tomar é pasarvos a ela, non decidichedes o contrario. Entón, na medida en que non se decide o contrario, un non é culpável da situación que iso provoca. Por outra banda, un só pode ser responsable na medida en que é consciente, ¿no? Na medida en que ten conciencia de que algo sucede e de que esa realidade pois, non é resultado de ningún tipo de causa natural, sino que responde a eso do que vimos falando pois, durante todos estes minutos, ¿no? Eses condicionantes sociais, ese contexto político, ese contexto de carácter histórico, esa tradición familiar, bueno, ese tipo de cuestións, ¿no? O que sí que é certo é que refugando o discurso dos culpáveis, no sentido de que aqueles que non falades galego non soades culpáveis de que o galego está en risco, sí que tamén é certo que, inda non sendo culpáveis, sí que tedes a posibilidade material, a oportunidade real de invertir a situación. Claro, non sodes culpáveis da situación que se xenera, pero, dende logo, tedes todas as posibilidades de contribuir na vosa medida a que esa situación mude. E o maior grado de contribución, efectivamente, é colocando ou asumindo a lingua galega, ou utilizando a lingua galega como lingua propia en todos os ámbitos. Bueno, coas dificultades que iso ten, con sensibilidade e con toda a comprensión do mundo, porque tamén os que pasamos o cambio sabemos que é complexo e sabemos que ten a veces algunhas resistencias e sabemos que non, a veces, digo, tampouco se pasa mal, digo, porque tampouco é unha conversión religiosa, é unha cuestión de uso idiomático. Sí que é certo que chama a atención e que pois, nos primeiros días ou semanas pois, hai xante que reacciona dun xeito tal. Hoxe creo que non se dá tanto como se daba hai uns anos, o contrario. E nese sentido sí que, máis que centrarnos en que medida somos nós responsáveis, eu creo que deberíamos centrarnos en que medida nós temos posibilidades para cambiar esa situación, ¿no? E eu creo que as temos todas. E simplemente pois, tomar conciencia desta situación e optar por unha cuestión clara. Estamos dispostos a contribuir a esa solución ou estamos dispostos, por o contrario, a contribuir ao problema, ¿no? E logo, no caso das organizacións sociais, eso dende o punto de vista da esfera individual, ¿no? Pero claro, non é só un problema individual, porque o problema lingüístico que existe, porque o conflito lingüístico que existe neste país, non é algo que vayamos a resolver dende a esfera persoal. E eso que vos acabo de dicir que temos todas as posibilidades no ámbito individual, pero non vai resolver completamente o problema. Necesitamos non só cambiar os nosos usos lingüísticos, aqueles que non os temos cambiados ou que non os teña cambiado, non só temos que dar o paso a aquel que queira dalo, de optar polo galego como a súa lingua, para todo,
sino que tamén temos a posibilidade, e en parte a responsabilidade, de organizándonos, de articulándonos con outros, intentar cambiar o contexto. Intentar cambiar esas causas de carácter social, eses condicionantes que non teñen a ver coa nosa vontade, esas cuestións que nos afectan sin que nós as teñamos decidido individualmente, e eso só se consigue efectivamente a través da organización e a través dos procesos mobilizadores. Claro, para nós, o mellor sinal de normalización sería que non tivésemos que mobilizarnos neste país para defender ter dereito a vivirmos todo o día na nosa lingua. Ese é o principal síntoma de normalidade cando se consiga, non? Pero mentras non se consigue, dende logo, temos que mobilizarnos, entre outras cousas, como apuntaba a Cruz, para forzar que determinados gobernos, no canto de atender, no canto de estar optando como se está optando por atacar a lingua galega mediante a non promoción, mediante a promoción de outras... Bueno, hoxe por hoxe, na segunda canle de televisión de Galiza, hai máis inglés que galego, claro, xa comezamos a rayar o absurdo, non? Bueno, para invertir esas políticas é necesario presión social, non? Non só que cada un de nós, no noso ámbito personal, no noso ámbito individual, tomamos unha determinada decisión a respecto dos usos lingüísticos, sino que, obviamente, sendo conscientes, e para esas cuestións é importante desenvolver actos como estas xeiras, sendo conscientes de que en Galiza existe un conflito lingüístico na medida en que o feito de que o galego este nunha situación de perigo, entre aspas, ¿no? Porque tampouco vai desaparecer mañá, ni estamos falando deso, pero si nunha situación problemática non se debe á libre decisión das e dos galegos. Non se debe a que libremente nós decidíramos que fose así, sino que se debe a outros condicionantes que teñen tamén a ver coa dependencia do noso país no marco do Estado español. E, polo tanto, nese senso, tamén é necesario, insisto, organizarnos. ¿No? Organizarnos nos niveis que queiramos, ¿no? Co nivel de implicación que queiramos, pero organizarnos e, sobre todo, participar dos procesos tamén colectivos, porque, en boa medida, a solución pasa tamén porque consigamos mudar ese contexto. Mirade, que os bancos nos atendan en español, que cando algúns pedimos un zume de laranxa en Vigo non nos entendan, e non o digo en broma. Cando algúns pedimos un café con leite e sempre nos ofrecen café con leche. Para que eso cambie, tamén é necesario que haxa unha certa presión social. Unha presión positiva, Aquí non se trata de reprimir a ninguén. Non, se trata de cambiar as condicións de partida. Se trata de cambiar o contexto. E para eso, obviamente, é necesario, insisto, que nos organicemos e que participemos deses procesos mobilizadores, ¿no? Por eso, entidades tan variopintas como de carácter cultural, de carácter veciñal, organizacións ecoloxistas, estudiantís, etc., temos no conxunto do país un firme compromiso co tema da lingua, e ainda que non sexa algo que nos afecte dende un punto de vista sectorial, pero sí que nos parece relevante e polo menos asumimos tamén a responsabilidade de intentar contribuir na nosa medida a cambiar estas cuestións, non? Todos de acordo, vexo. Pero ainda estando de acordo, podedes expresar o acordo, digo. Ola, boas. Tendo en conta un pouco a situación na que vivimos, na que a mellor está a xente un pouco máis pendente do tema da crisis e todo isto, véase, por exemplo, o papel que está a desenvolver a Xunta do PP, por exemplo, a nova lei de convivencia no ensino, máis ou menos estabades un pouco comentando agora, pero me gustaría que profundizarades un pouco. Non creedes que volve a caer outra vez a promoción e a defensa da nosa lingua nos movimentos sociais e que un pouco tamén debería ser un pouco responsabilidade do goberno, da Xunta, a defensa e a promoción do noso idioma? Sí, realmente debería de ser defensa da Xunta, pero tal como van as cousas eu non lle vexo moi trazas de que queiran defender a lingua, realmente, non sei
o meu compañeiro que opinión ten, e posiblemente si se centre moito máis na crise, e poñan como algo moito máis importante, cando realmente, pois, eu penso que o da lingua sí que é importante. Cando, pois, non axudan a, por exemplo, deixan de subvencionar libros en galego, deixan de, eu que sei, todo o que teña que ver co galego, pois, quitanlle as axudas, non? Eu creo que é unha tapadeira, non, realmente, o da crise, para non ter que facer nada polo tema da lingua, porque non lles interesa realmente, eu penso que non lles interesa. Pero, Compañero, se quere. sí, no, é que isto é ides facer un paréntesi, porque desta vez vou expresar unha opinión estrictamente persoal e non, non exactamente como representante da Federación Veciñal, non? Ainda que é unha posición que eu sosteño dentro da Federación, pero é unha opinión estrictamente personal porque ten outros condicionantes, non? Home, eu, francamente, non creo que o goberno da Xunta presidido por Feijóo desatenda o tema do idioma para atender o tema da crise, non? Dende logo, as cifras de desemprego non nos indican que este moi dedicado nin a eso nin a nada, non? Por lo tanto, eu creo que contrapor outras cuestións ao tema do idioma pois é algo así como dicir que non se pode facer política medioambiental pois en unha etapa de crise, non? Ou que non se pode atender determinadas cuestións, por exemplo, que afectan a igualdade de xéneros en tempos de crise, non? Porque en tempos de crise, tempos de crise seguimos, é certo que hai unha forte crise económica e que hai uns efectos no ámbito laboral, pero, desde logo, o país non parou, non? E que sigue existindo e, polo tanto, se siguen atendendo outras cuestións. Digo, tanto é así que o país non parou que se inaugurou a Cidade da Cultura. Por lo tanto, que non ten demasiado a ver co tema da atención á crise, non? Eu creo que, efectivamente, por parte da Xunta se dan algunhas excusas para refugar da súa responsabilidade, non? E aquí, quero dicilo con claridade, é que aquí temos por primeira vez, mira, que quen iba a dicir que iban a deixar os gobernos de Fraga en bo lugar. Por primeira vez na historia temos un goberno que desatende os mandatos legais da entrada xa ao propio Estatuto de Autonomía que o obrigan a promocionar de xeito activo o idioma propio do país, non? E iso vimos, por exemplo, co tema este dos Premios Nacionais de Cultura, o de nacionais é unha partícula maligna e, polo tanto, xa foi eliminado, agora se chaman Premios Galegos de Cultura, da cultura galega e tal, apenas sin dotación. Bueno, debe ser que a cultura galega non vale, non? Pero é super importante el tema de Gaiás, non? Pero non é un problema, de verdad, nin do contexto de crise, nin de que chova menos, nin de tal. Ten a ver coa vontade política de quen goberne. E hai forzas políticas ou hai proxectos políticos que teñen unha maior sensibilidade e outros que teñen unha menor ou nula sensibilidade para o tema do idioma. É dicir, é algo realmente preocupante que o presidente da Real Academia Española, a Real Academia Española da Lingua, señor Blecua, sexa máis sensível para con a lingua catalana, para con a lingua galega ou para con o euskera, que neste caso, no que nos atinxa a nós como galegas e galegos, o propio goberno da Xunta coa lingua propia do país. É curioso que aquelo que aquí se dice, no, eso era unha dinámica de imposición, intentar garantir, por lei, porque logo aquí hubo decretos de todo tipo, onde se dicía que había determinadas materias, eu non sei cantos de aquí recibiches clase de física e química en galego, eu non. E era obrigatoria, e era unha troncal e era obrigatoria. Ou clase de xeografía, eu non. Por lo tanto, intentar garantir por lei que o 50%, que alo menos o 50% das materias que se imparten nos tramos obrigatorios se impartan na lingua que é propia do país, e eso se coloca como unha dinámica de imposición, non? E logo falamos do tema da inmersión, non? Porque, mirade, non hai nada máis injusto que tratar unha realidade desigual de xeito igualitario. Porque eso del café para todos, ¿no?, que forma parte da doutrina política de determinados grupos, é absolutamente injusto, ¿no? Pero isto entendemos noutras dinámicas. Mirade, se nos poñemos na parábola, e por poñer simplemente eso, un exemplo, unha metáfora, ¿no? Se temos dous baldes, dous cubos, ¿no?, con auga, e un está mediado e un está casi cheo, se abrimos a billa ao mesmo nivel, é certo que ambos suben, pero se mantén sempre a mesma desigualdade. Por iso, algúns, indasando homes, defendemos a discriminación positiva en relación ás mulleres, porque efectivamente vos, representando a metade do xénero humano, estades de partida nunha situación
máis difícil, nunha situación máis precaria que a nós, e que, polo tanto, ten que haber tamén, nunha primeira etapa, unha fase de compensación. Porque, senón, se aplicáramos exactamente esa doutrina pretendidamente igualitarista, o que faremos é permanentemente perpetuar o réxime de desigualdade. Se lle damos o mesmo espacio exactamente á lingua minorizada e á lingua promovida, ¿no?, para minorizar a lingua propia, se lle damos o mesmo espacio ao galego, que é a lingua propia do país, que o español, que é unha segunda lingua oficial, cando o galego está nunha situación de inferioridade manifesta fronte ao español, o que imos facer é perpetuar esa desigualdade, que é, en realidade, o que, o meu entender, se pretende por parte do goberno do Partido Popular. Non outra cosa. Non se pretende outra cousa. É dicir, o que se quere é manter ese réxime de desigualdade, sinceramente, porque, isto que é unha opinión moi personal, eu creo que o tema do idioma lles dá igual. É dicir, porque, ademais, non é casual que lles dá igual. Lles dá igual porque se hai un elemento na nosa sociedade que é clave, que é fundamental, como un alicerce da nosa identidade colectiva como comunidade humana, como pobo, se queredes como nación, me dá igual o termo que utilizades. Se hai algo que nos define é fundamentalmente o idioma. E tamén se sabe que golpeando e rascando por aí, tamén se rasca nesa conciencia de colectivo. Por lo tanto, non ten nada de casual, non ten a ver nin co contexto de crise, nin efectivamente con inclemencias meteorolóxicas, nin con nada. Ten a ver cunha decisión deliberadamente política e que ten a ver cunha determinada orientación ideolóxica, non ten a ver con outras cuestións. O grave, o realmente grave, é que estas cousas non poden depender da vontade ou non vontade dun determinado goberno. É que é a súa obriga. É a súa obriga legal atender, promocionar e defender o galego. Non é algo que se poida escoller. Porque forma parte tamén dos nosos dereitos colectivos, non? Porque temos dereitos como cidadáns e cidadáns a nivel individual, pero tamén temos dereitos colectivos, non? E se o Partido Popular ten a política que desenvolve en materia lingüística, pois terá a ver con que o seu proxecto lle dá o valor que lle dá a lingua propia do país e, polo tanto, tamén lle dá o valor que lle dá a nosa identidade, a nosa cultura e aquilo que nos conforma pois como esa nacionalidade histórica. Digo por ser escrupuloso en termos legais, que configura Galiza no marco do Estado español.